En pleno arranque da primavera atopamos nos mercados algunhas especies de peixe a prezos máis propios do Nadal. Está lenguado a precio de Navidades a 30 euros, el rodavalla a 40 euros, precio de Navidad. Las fanecas ya ves, estas fanecas en vez de ir a 6 euros están a 9. No sé, ya no sé qué contarte, esto es una locura. La ama de casa lo va a pasar muy mal. Hasta los jurelitos esos que andan a 4 euros están ahora a 6. La maragota está carísima. Maragota, el lenguado, que ahora ya no lo hay, y hace 3 semanas estaba muy bien de precio, y así algunas especies más. A razón deste encarecemento atopámolo en grande medida nos sucesivos temporais das últimas semanas que provocaron a escaseza de varias especies. Non hai moito porque todo o mundo anda a xarda. Entonces están todos os barcos arriba, non hai pouco peixe. E o pouco que hai é caro. Entonces, porque hai pouca variedade de pescado. Sí, a ver, ayer hubo máis cantidad, pero hoxe, bueno, o sea, esta semana pasada moi mal, moi mal, todo moi arrastro. Sí, ganas tienen, pero la verdad el pescado encareció bastante. Entonces, entre el que no lo hay, la semana pasada que no lo hubo, y ahora que se aproxima pues la Semana Santa, empiezan a abastecer los mercados. Y el pescado encareció bastante. Yo ayer en Lonja encontré bastante caro el pescado. Pescado plano no hubo nada en la lonja. Un kilo de lenguado aquí, una raya por aquí, no, pero no es que haya 100 kilos de lenguado ni 200 kilos de raya, es que hay piezas contadas. No sé si es la temperatura, el pescado no se mueve tampoco con tanto frío. Tamén a proximidade da Semana Santa, onde se rexistra unha maior demanda de peixe, tende a incrementar o valor dos produtos do mar. Os praceiros creen que nos próximos días os prezos aínda poden subir. Eu creo que sí, eu creo que vai empezar a subir outra vez a merluza, e o peixe un pouquiño así bo, eu creo que vai a coller precio, eh? Yo creo que sí, que se van a mantener los precios bastante altos. A veces no, pero normalmente sí, ¿eh? En años pasados sí.